Nieves Cabo presumía de 3 semanas desde a primeira galega en recibir a súa dose da vacina de Pfizer. Agora é a primeira galega en recibir a segunda, converténdose así na primeira persoa de Galicia en recibir a dobre dose. Como estou? Bien, bien, bien. Non senti siquiera. Estou, lo ves, mira. Acabo de dar a vacuna. Con ela comezou a segunda rolda de vacinación nas residencias da terceira idade. De novo foi neste centro situado na área sanitaria de Santiago de Barbanza, en concreto na capital galega. Aquí tanto usuarios como traballadores xa recibiron a súa segunda dose. A xente está disfrutando do momento e esperando pois que isto seña para ben e que nos inmunice a todos e poder empezar a facer unha vida normal. Na residencia, tanto usuarios como traballadores amósanse esperanzados coa efectividade da vacina, logo de meses moi duros. Sentímonos moi afortunados de ser a primeira residencia, despois de tanto tempo esperando pola vacuna, pois a verdad que é un privilexio que nos elexiran a nós. E Nieves, a primeira galega en completar a inmunización, aproveitaba tamén para facer unha petición a todas aquelas persoas que non se queren vacinar. Pois diríalle que non deixen de vacunar, que é unha cousa maravillosa, que xa había vir antes, non agora. A campaña da segunda dose continúa agora. Sanidade calcula que a finais deste mes todos os traballadores e usuarios de residencias da terceira idade estarán inmunizados.